Nos encontros cos humanos, as mouras, como seres encantados que son, adoptan a miúdo a fasquía dunha arrepiante serpe, que acostuma a pedir un bico a cambio para poder desfacer o feitizo ca engaiola. Despois encontrámonos coa moura moza, coa moura fermosa, coa moura que é a que entusiasma os mozos na idade de enamorar, de casar e de proquear, é esa que pide que a desencanten, que dá todo o que ten, que é moito, moi interesante, dicir que resolve o problema da vida de quen a pretende, pero que ten probas prácticamente imposibles de conseguir, é dicir, o humano normalmente, salvo rarísimas excepcións, perde nese intento de facerse co amor da moura fermosa e, por suposto, perde o tesouro e, sobre todo, perde a posibilidade de ter unha vida relaxada e tranquila, non? Por tanto, aí é o personaxe que rixe os destinos da vida dos humanos e que está claro que é un ser sobrenatural e que condiciona a vida das persoas. No Monte Meda non foi tan bonita a historia. Tamén outro pastor que atopou unha moura, non? O pastor iba como ovelliñas, así, e claro, quedouse ali contemplando como se peiteaba a moura, e foi nese mesmo intre cando o pastor lle pediu algo a cambio, de algo de ouro. Como sabía que as mouras tiñan moitos tesouros, díxolle, mira, podesme dar algunha moeda que eu sei que gardades tesouros? E ela lle dixo, eu dar douchos, pero tesme que guardar o segredo e non volver contalo. E dice, non, eu non o conto. E empezou a porlle ali varios tesouros a escoller. Aí lle dixo que se acertaba, é parecido ao de Medeiros, se acertaba cal era o tesouro máis fermoso, o levaba. E non só o levaba, senón que alá das súas ovellas se volverían de ouro. E sería rico para sempre. A historia non está moi ben acabada, ou non dixo a resposta correcta. O caso é que o pastor e as ovellas desapareceron e non se soupo nunca nada máis. A cambio, non pode ser para calquera, ten que ser un mozo moi valente. E ten que superar unha proba que ten unhas raíces moi antiguas, que estudiou moi ben o investigador ruso Vladimir Pro. Nos contos maravillosos rusos te fala das princesas rusas, que son como as nosas mouras tamén, que hai que desencantarlas, pero sempre hai que facer certa violencia para cadalo. Nos procesos de desencantamento en Galicia, a moura se pode aparecer, se transforma en forma de serpe, de culebrón, esa proba difícil, e o dragón tamén de outros relatos, e te pide, o ben que lle das un bico, pero claro, está subindo por riba de ti, é repugnante, é grande, é repugnante. Todos os mozos normalmente non son tal, botan a fuxir, e a veces, por a cobardía, morren despeñados. Outras veces, aparece con un carabel vermello na boca e tes que arrincarlo. É unha metáfora, o carabel vermello nas cantigas galegas, é unha metáfora, unha alegoría do prato xenital feminino. Entón, arrincarllero é que a moura é unha virxe, é unha desfloración. E a terceira, que é a única vez que sempre dá resultado, é tes que baterlle con un pau no rabo a facerlle o sangue. Iso te recorda relatos medievais do conde Lucanor, que veñen dos apólogos da India, o sea, fíxate onde ven toda a cousa. Un dos contos dos apólogos do conde Lucanor é a historia do home que casou con unha muller brava. Non pode con ela, ten mal xenio e tal. Entón, a muller escarmente a partir deso colle medo e se converte en unha muller, en o ideal da muller para este tipo de sociedade tradicional. Todos estes relatos clásicos, que son paganos, están condicionados e manipulados pola Iglesia. Moito deso, xa dixo Risco, ven do púlpito. Ten en conta que en unha Galicia do século XIX, do século XVIII, do XX, os relatos estes clásicos, incluso a literatura grega, e os relatos tal, era o cura, pero todo eso está cristianizado, está adaptado. Toda a conduta que non se prega a maneira de ver cristiana, todo eso estaba totalmente postergada, estaba proscrita. Esa moura ten tamén un ritual de desencantamento, que en si xa capaz de desencantala, casará con ela e obterá todos eses tesouros. De aí sí que recollín varias historias de aquí dos veciños dos arredores de como se produce ese desencantamento. É unha moura serpe. Ela ten corpo de muller, pero ten as pernas de cobra. E polas noites sobe aquí baixo esa forma.
E para poder desencantala, ela cita os mozos que queren facelo a medianoite xusto encima desta pedra. O mozo ten que colocarse aquí, sobre este penedo que está ao bordo dun abismo. A caída que hai por detrás de min é bastante profunda e toda chea de penedos. Ben, el ten que esperala, e ela dille que vai chegar en forma de serpe aquí xunta del. E para poder desencantala, el só ten que facer unha cousa, quitar da boca da moura un carabel que ela vai ter prendido. Cando o mozo está aquí esperando por ela, e a moura sobe por estes penedos en forma de serpe con aquel carabel na boca, ao chegar aos pés do mozo, empeza a enroscarse ao redor do seu corpo, e empeza a envolvelo, e apertalo, e cando chega a cabeza da serpe á altura da cabeza do mozo, ela abre a súa boca, para que el só teña que facer iso, meter ali a súa cabeza e quitar o carabel de dentro da boca dela. Pero nese momento é cando os mozos non teñen o valor definitivo para poder arrancarlle ese carabel, e entón empezan a pelexar contra aquela serpe que os envolve, que os afoga, que os aperta tanto, e nesa pelexa os mozos caen por este precipicio abaixo e morren. Contoume unha muller chamada Sofía, encantadora, que contaba estas historias, que ela recorda que lle tiñan falado de 2 mozos que apareceron mortos aí entre os penedos. Nós tiñamos unha tía na casa moi maior, e a nós, eu desde que vim pa aquí, sempre me contaba que había unhas mouras que eran 2 rapazas moi guapas, e chegaban á encrucillada xusto ali onde vivimos nós. E hasta ali traían os novios con elas, os rapaces viñan con elas, non? Pero ali elas facían todos os medios posibles para desfacerse deles. E unha vez que subían hacia o monte, onde están os petroglifos, ali hai unha pedra moi grande. Dice que se metían ali debaixo, e desde ali viñan aquí aos castros, que era onde elas vivían. Pero elas non querían que nadie supera onde elas vivían. Entonces, ali convertíanse en culebras e desaparecían. Eso foi o que sempre yo oín a finada da tía Casilda. Non sei, eu nunca mirei nada, ni nunca sei... Dice que había un túnel, que a pedra ainda está ali, que se pode ver ao lado dos petroglifos, hai unha pedra enorme. Bueno, pois dice que elas que se metían por aí por debaixo, e desde aí que viñan aquí, as Croas, ao Monte das Croas, que era onde elas efectivamente sei que vivían. Outras veces, pode presentarse como un poderoso touro que hai que dominar. Deste xeito, a moura somete a quen se topaba con ela a unha proba de valentía. Decían os veciños que veixaban polo castro, decían que tiña que haber un encanto no castro. E dixeronlle ao cura, e foi o cura, e máis iles, e o cura tiña que ler e trasler seica. E entonces, cando foi que, non sei se foi cando acabou, se cando empezou a trasler, non sei se foi cando acabou, se cando empezou. E se leu un touro moi grande, e de cara á xente, e a xente dou ter medo, porque foi o cura máis os feligreses. E despois dicían que a xente usaba, válgame Dios, outros tamén escapaban, porque o touro botábase carelas, con medo. E entonces o touro desapareceu. Outra vez, por onde salira, volveu a desaparecer, e non volveu a aparecer máis. E dicía a xente que se tiraran unha prenda no chao, que quedaban todos ricos. Iso era o que dicía. Cando o touro, en vez de decir malgame Dios e escapare, se tiraran unha prenda, calquera cousa que fora, aquilo volvíase todo ouro. O touro embestía a eles, e eles tiveron medo. E despois dixeron, máis tarde, dicían, se tiraran unha prenda, pois que quedaban a parroquia todos ricos. Aquí no Monte Pindo hai un lugar que lle chaman As Chozas, que está pola parte norte de Peñafiel. Ali hai un campo e ten unha fonte. Esa fonte dá agua todo o ano. E aí daba moi buen pasto para os animales. E entonces os veciños do Fieiro levaban as vacas a ese campo a pastar. Dunha ocasión foi un veciño de Fieiro que as súas vacas para ese campo e encontrouse cunha chica rubia, moi guapa,
sentada ali nunha pedra ao lado da fonte. Estaba calcetando, estaba facendo a súa calceta ali, e entón o home chamou a atención aquela chica ali, como que non é camiño para parte ninguna, aquí esta chica, como está este? Entón acercouse a ela, saludou e tal, e puxose falando con ela, e dixo, pero, que estás, como estás aquí e tal? Entón a chica dixolle, mira, eu son un encanto, vivo nesta fonte, estou encantada nesta fonte e vivo aí. Como que vivo? Sí, son un encanto. Bueno, é que faz aquí logo que? Nada, estou esperando a que veña alguén a desencantarme. E mira, o que me desencante pode ser moi rico, será moi rico, porque eu voulle dar moito ouro. E despois de que me desencante, se quere, pode casarse comigo. E dille el, pero eu xa estou casado. E di, bueno, non importa, ti quedas rico e eu libre. Bueno, entonces, que hai que facer para desencantarche? Pois mira, se me queres desencantar, tes que vir aquí, o día de San Xoán pola mañán, antes da salida do sol. Tes que vir ti solo, antes da salida do sol. Bueno, entonces, se ves, chegas aquí á fonte e virás salir da fonte unha serpiente, moi furiosa. Pero ti non lle teñes medo a serpiente, que a serpiente son eu, e non che vou facer daño ningún. Pero ti tes que darlle a esa serpiente 3 besos, un na cabeza, outro na espalda e outro na cola. Aínda que a serpiente che parece moi furiosa, cando lle empezas a dar os besos e tal, vaise facendo cada vez máis pacífica. Ti podes coller unha vara, un pau e bater no chan, gritar, chillar, facer o que queiras, pero o que non podes ti é falar de Dios. Se falas de Dios, acabouse todo. Bueno, pois entonces virei, día de San Xoán pola mañán. Moi ben, o home chegou á casa e contoulle á muller. Dixe, mira, pasa isto e tal, e eu vou ir, día de San Xoán, vou ir a ver se é desencanto. Entonces, dille a muller, vou eu tamén. E dille, non, teño que ir eu solo, non pode acompañarme ninguén, teño que ir solo. Bueno, entonces chegou o día de San Xoán pola mañán, o 24 de junio, entonces o hombre levantouse temprano antes de salir do sol e foi para a fonte. Chegou á fonte e saliu a serpiente. Pero, sen que el se dera conta, a muller foi o seguindo e pôxose detrás dunha pedra mirando o que ele facía. Entón o home comenzou a luchar ca serpiente e conseguiu darlle un beso na cabeza á serpiente, e entón a serpiente xa foi tranquilizándose máis, doulle o segundo beso e doulle o terceiro beso, e entón a serpiente recolliuse na fonte, metiuse na fonte. Pero ao meterse na fonte, saliu un toro, e ela isto todo se llo había explicado a él, o que iba a pasar antes de que fora, non? Entón ao salir o toro, un toro tamén moi furioso, pero dixo ela, pero ti non lle teñas medo ao toro, porque son eu, non che vai facer daño ningún. Ti tens que coller o toro polos cornos e a luchar con el hasta conseguir, a ver se consigues tiralo ao chan. Se consigues tiralo ao chan, este toro métese na fonte outra vez. Entón, sí, salo eu con moito ouro. Ti vas ser moi rico. E eu quedo libre. Bueno, entonces a muller, como o fui seguindo, cando ele estuvo luchando ca serpiente e tal, a muller estuvo vendo detrás da pedra, escondida detrás da pedra, pero cando viu o toro, salir o toro tan furioso, a muller gritou, ai, Jesús, Dios nos vaya! Ao gritar eso, o toro meteuse na fonte e hasta 7 anos despois non volvería a salir. Ese non pudo terminar o traballo por culpa da muller
que nombrou a Dios. Entonces, ese encanto, pois, ainda está ali, porque ninguén nos desencantou. Ainda está na fonte. Noutras ocasións, aparecía coa súa tenda de obxetos de ouro e preguntaba ao sorprendido interlocutor que era o que máis lle gustaba de todo o que vía. Só con intelixencia se pasaría a proba. O relato da moura coa tenda que se aparece por ali, pasan por diante da tenda rapaces, rapazas, homes e tal, e lle fai unha proba iniciática. Cando mira, o home pasa por ali, ve a moura moi guapa e tal, a tendiña, todos xetos brillantes, todos de ouro e tal. Ai, que tenda máis bonita tes por aquí e tal, sí. Ah, moi ben, gústache. E que queres? Escolle aí un obxecto. Ten peites, ten varias cousas. Escollen case sempre as tesouras. E dixo, as tesouras son para cortarche a lingua. Escolleches mal, entendes? Entón, eso de relación das tesouras, co fiar coa cousa vai con que é dona do destino dos homes. Fiando, tecía sempre tal. A resolución deste enigma, deste acertixo, a veces acerta, e lle tes que dicir, gústame a tendiña e máis a tenderiña. Se te hubieras decatado pola moura, ese momento, dábache toda a cousa. E despois, na fonte do ouro, lle chaman ali a fonte do ouro, ou chamabanlle, siguen lle chamando, me parece. Ali tamén había unha, sei que unha costureira. Estaba cosendo, e chegou unha rapaza onde ela, e puxoselle a mirar a tiseira. E sei que lle dicía a ela, cal che gusta máis, a tiseira ou eu? Que lle dicía. Pero a rapaza, claro, era unha rapaza, non soupo dicir tamén que aquilo que era outro encanto. A rapaza, non sei se lle respondería que quería a tiseira, ese é o que non sei eu. Pero a rapaza non levou nada. A rapaza non sei que non levou nada, claro. Falaban de que tamén aparecía unha señora moi fermosa que puña moitos tesouros á vista para ver se viña alguén e acertaba unha pregunta, na máis, non? Entonces contan que pasaba por ali xente, algúns pasaban a mirar, ela lle enseñaba os tesouros, contaba ali o bacallau que había un cofre de ouro, unhas tesoiras e un pito de ouro tamén. Entón tiña que escoller. O señor, un que pasaba por ali, que viu aquel resplandor e pasou, a pregunta da señora Moura, empezou a pensar cal quería levar. E ela lle dixo, se acertas cal é o máis fermoso, podes levar todo da tenda, non? Que é o tesouro máis fermoso da tenda. E o señor empezou a mirar e, non sei, escolleu as tesoiras. E as tesoiras, así lle dixo a Moura, dixo, pois lévallas. E clas, quitoulle os ollos. E con elas non vexas. E que dicía o bacallau? E dicía, ben, non, que as mouras hai que ter cuidado con elas, porque se non fas o que elas esperan, pois castígante. Hai que ser listo. A quen se lle ocorre pedir unhas tesoiras, decían, non? E así pasou o tempo e pasou por ali un mozo. E dicían que se lle escaparan unhas chivas, unhas cabras. E cando se lle escapara esas cabras, pois foi ali e tamén se atopou toda a tenda esa montada da Moura. E a rapaza xa lle fixo o mesmo co outro. Dixolle, cal é o tesouro máis bonito que crees que hai na tenda? E este, o diferencia do outro home, o vela tan fermosa, dixo que o máis bonito da tenda era ela. Entón ela quedou como encantada da resposta correcta, non? O caso foi que non había outra proba máis, dicían, que había que superar. Ainda que xa pudiera levar os tesouros, se quería quedar con todo, tiña que ir unha noite de lúa chea e estar diante da pedra. E esperar un bico, na máis. E o rapaz foi. O rapaz foi ali, como lle dixo, a noite de lúa chea, e agardou, e non aparecía nada, non aparecía ninguén, cando de repente escoitou algo que se arrastraba polo chan. Era unha serpe grandísima, e contaba o bacallau, a miña abuela ría, igual que as outras, que se mataba, dice que o home se quedou quietiño o mozo aquel, quietiño, non se podía mover, do medo que tiña, non por ser valente, non? E que lle subiu a cobra por riba,
e dicía o bacallao que se mexara por el abaixo, que entrara en calorciño, que non pasaba nada. Atreveuse a darlle o bico a aquela serpe, pechou os ollos, contan, non? E bicou a serpe. E bicou a serpe as veces que eran, non recordo se eran 3 ou 5, non sei, era un número impar, pero 3, creo que eran 3. Parece que se desfixo o encantamento e volveu a ser a Moura fermosa para casar co mozo, porque agora sí que xa tiña, non? E incluso lle dixo, mira, agora podes levar o tesouro que queiras, que hai moitos aquí dentro. E el preferiu quedar con ela, ou eso contaba. E marcharon e foron vivir, según contan, ao castro de Medeiros. Ali estaba a Moura co rapaz. A pena da faradora era onde salía unha muller vestida dunha roupa rojiza e o material que traía tamén era ao parecer dese color, según dicía miña mãe que lle dixeran as amigas. E ela fora 2 veces e non a veu, pero había niebla e ao salir o sol pois non a veu. Tamén dicían que bailaba o sol cando estaba en funcionamento eso. Pero bueno, el sempre que lle dicían as amigas que o viran, ela non, ela non o vira. Ela fora 2 veces. Ao parecer esa muller aparecía antes de raiar o sol. Despois, o tempo que era, pois, moito non era. E ao mozo se lle apareceu unha tamén, que andaba por ali, por Vilar de Perdices, apareceuse unha moura a un pastor, que se quedou embobado mirando pa ela, non? El díxolle se lle podía regalar un peite de ouro que levaban nese momento ela peinteando na cabeza, o pelo. Ela lle dixo que se quería o peite de ouro, a cambio tiñalle que traer leite, unha cunquiña de leite. Agarrar a cunca e non soltala, para que ela bebese. E o señor o pastor, pois así o fixo. O día seguinte chegou cunha cunca de leite, o que non se esperaba é que aparecera unha cobra grandísima a beber o leite. Pero o rapaz aguantou ali, ata que rematou de beber, e contan que a Moura deulle o peite de ouro e moito máis. Tamén son frecuentes as lendas nas que a Moura pide un favor a un ser humano. Que axude nunha tarefa, ser peiteada, que se lle agasalle con leite, un bolo de pan ou un animal, ou incluso pode pedir axuda no parto. E pasábamos, cando íbamos a buscar a madeira para as viñas co carro, pasábamos polo lado dese pozo. Aí era unha charca, agora xa non sei saber onde está, unha charca grande, lamenta. E miña nai dixíame, mira, ves, este é o pozo da Moura, este ten unha historia. E claro, eu, son cousas que non acordei nin min, pero ela sí. Diz que, antiguamente, que había ali unha moura. E esa moura, que era rica, tiña moitas alhajas de ouro. Pero saliu do pozo e puxos a servir nunha casa, era unha muller normal. Entonces, pois, estaba de criada na casa de seña Saturna Martínez, da parte de riba da de don Daniel de la Sota en Matalobos. E esa persona, Moura, diz que estaba nesa casa a servir, pero anos atrás. Bueno, como antes había que ir co balde á fonte, e coa bocado do capún, pero sí, había quen iba. Ela diz que veu á fonte para Mouro, ali á parte de baixo. E claro, ali había un pequeno lavadero onde lavaban as mulleres á man.
E aquela muller pousou o balde nunha lasena que me parece que ainda está ali e desapareceu. Non superan que foi dela, non desapareceu. E o balde quedou ali. Ai, Dios mío, esta muller por onde saliu? Ai, Dios mío, pois van a pagar, non marchou. Ai, Dios mío. Ai, Dios mío. Bueno. E tardou en vir de volta. E non sei se a viron algo, un respicio, que diz que se metera por un burato na terra en forma de culebra e foi á Abraña a mirar as súas alhajas, o seu capital, ao fondo do pozo. E veu de volta e colleu o balde de agua e levou-no para a casa. Pero non sei se as mulleres que estaban a lavar viron algo raro ou que puderon desconfiar, non sei. E foron á casa onde estaba traballando e dixeron, mira, que pasou isto? Eu non sei esa muller que pode ser. Pois te miro que ten na casa, porque desta forma lá lle dixeron. E eu non sei. Tardou moito en vir. Entonces, pois resulta que o amo dixo, bueno, pois xa mirarei, a ver. Entonces, cando chegou de volta, o amo, diz que se arrou as portas, colleu a fouce, levantou na cara a ela, e dixo, bueno, vamos a ver, agora aquí vas-me a decir o que eres. Pasou isto. Eu quero saber o que teño na casa. E se non me di a verdade, que esta fouce rachote. Dixo, ai, Dios mío, por Dios, non me toque. Mire, eu sou moura. E fun á Abraña. Fun a mirar as miñas cousas, que teño moito ouro. E non me toque. Eu agora marcho. Vou para o pozo. Pero non me toque. Dixo, mire, vostede ten a vaca preñada. Halle traer 2 becerros. Halle parir tal día. Hasta lle dixo, sei que de que color iban a ser os becerros. Non lle saco leite hasta que teñan 9 meses a vaca. Ese que teñan 9 meses, fájalle un xujiño, poño o seu xujo, lévemos á Abraña e tíremos ao pozo, que lle hei de mandar unha jarade de ouro enganchada, que a teño. Home, non sei o que pensaría. Pero o que foi que a vaca pariulle cando ela lle dixo, tuxo os becerros como ela lle dixo, entón tamén quixo comprobar de que se era verdad o que ela lle dicía. Entonces, pois, criou os becerros hasta 9 meses, fixolle un xujo, con cada seu cansil, levou-nos á Abraña, tirou-nos ao pozo, e os becerros marcharon ao fondo. Pero, dali un pouquiño, viñeron para arriba de volta e non trouxeron nada. Entonces, volveu-nos a tirar, disque. Iso contaba a miña nai que eu non o acordo. Volveu-nos a tirar. E chapa, marcharon os becerros, e dali un pouco viñeron e trouxeron unha jarada de ferro. E ela detrás, a fulana, que lle dixo, mire, a jarada de ouro teño. Pero tal día vostede foi á feira e vostede tiña 2 criados, que se chamaban fulana e fulana. E eses criados, cando vostede marchou, monxeron a vaca e comeron o leite. E agora, por cousa disso, estou aquí encantada non sei cantos anos, que non podo salir. E agora, pois mandei esta jarada de ferro que a outra non lla podo dar. Pero díxalle aos teus criados que tal día fixeron iso. E o home, pois, tu colle a jarada de ferro ao lombo, non sei como sería, mal os becerros, pagas. E despois, un destes ramados, pois, non sei se o acordara, se o dixeran, e foi a acabar a ese pozo, que iba a sacar a moura.
iba a buscar a riqueza da Moura ao fondo do pozo. Pero que a barca vou. Pero ao fondo non chegou. E o pozo quedou ali, e fulano cando se cansou, marchou. E xa dixo, que diz que era rica. Pero ese conto contaba hoxe, digo, miña nai, pois hai outro máis arriba, e era un poxiño así máis pequeno, que tamén diz que había, pero aquela diz que era pobre. Diz que. Agora, como iso está todo abandonado, pois xa non hai nada. Se ten falado moito de por que significado teñen estas mouras cóxeas, a parte de que hai encantos, por exemplo, o famoso pozo da Namanana e outras cousas, donde un paisano ten trato cos mouros, ele di, bueno, tenemos ali unhas parentes encantadas, ata no pozo, e para as encantadas tes que levar 3 moletes de pan trigo. As mouras non comen pan de broa, son donas, señoritas, teñen un matiz aristocrático, pan trigo sempre, non pan de broa, unha diferencia un matiz cos campesiños. Pois en Guilfonso, que é un sitio que está aquí no Pereiro, había 3 irmás, 3 rapazas novas que se chamaban Ana, Xoana e Viviana. Un día, ao pasaren o río, saiu un canto do río e levounas. Como as rapazas non chegaban á casa, o pai, preocupado, foi buscalas. E ao chegar ao río, saiu o encanto e dixolle: tes que vir mañá pola mañá ao raiar o día e botar 3 bolos de pan no río dicindo o nome das rapazas. Pero non lle digas a ninguén, porque se lle dices a alguén, non as volves ver. Bueno, o home fixo o que lle mandaba o encanto, foi para a casa, colleu os bolos e foinos esconder na corte para que a muller non soubese nada. Pero, de noite, a muller ao ir darlle as vacas, descubriu os bolos, e como tiña fame, deulle un bocado a un deles. E no momento o bolo sangrou. A muller asustouse, guardou o pan ali entre a palla como puido, e ao día seguinte o home levantouse, antes de abrir o día, foi ao río e botou o primeiro bolo. E dixo: Ana, botou o bolo e saiu un cabalo con Ana do río. Botou o segundo bolo e dixo: Xoana, e saiu outro cabalo coa rapaza, con Xoana, do río tamén. E ao botar o bolo empezado, dixo: Viviana, e niso saiu un cabalo con Viviana, pero ao cabalo faltaballe unha pata. A rapaza dixolle ao pai: toma, lévalle esta fita a mamá e dille que a poña na cintura, que se non a pon, eu non podo volver nunca máis para a casa. Ao home pareceulle raro aquelo, e colleu a fita, amarrouna arredor dun carballo, e no momento o carballo arrancouse do chan, caeu no río e desapareceu. Rosa Brañas dicía, estaba a analizar o mito de Edipo, e dicía que todos os que teñen un defecto de andar, sean coxos, son seres moi relacionados coa terra, que nacen directamente coa terra e, por tanto, teñen que manter sempre o contacto, arrastrarse sobre ela. Pode ser un dos orixes destas mouras coxas. E contaba de unha moura, ou sea, unha rapaza, iba cos ovellos para o monte, non sei en que monte era. Entonces, pois, iba cos ovellos para o monte e un día encontrou unha muller uns peines moi brillantes a peinarse en riba dun outeiro. Entonces, claro, a rapaza chamaronlle a atención aqueles peines tan brillantes. E dixo: ai, que peines bonitos ten. Ai, o que me gustan. Ai, se me dera un. E a muller que tiña unha melena de pelo, que era moura. E entonces, que lle dixo: mira, se os queres douchos, pero tes que facer o que che mando. Eu sou moura. Eu vim aquí a peinarme e a poñerme ao sol. Non sei cal era o pozo dela, nin en que monte foi. Iso contaba a xornaleira esa seña dormida. Tal día tua nai cose, dille que faga unha bola.
pero non lle digas pa que é. Dille que che faga unha bola a ti, no forno. E traerma cosida, aquí, eu, mira, hei de salir por este burato, en forma dunha culebra grande. Tipo unha bola na boca, e agarra nela cos dúas mans. Eu hei de subir por ti arriba, e colloche, pero non che fago mal ningún, pero non digas nada. E deixo os peines. A rapaza, sei que dixo que sí. E foi. Pero claro, dixo unha gasa. E cando chegou ao sitio, saliu a culebra polo burato, a rapaza asustouse, a ver aquela culebra grande, e escapou. Escapou, e nin a moura levou a culebra, ou a bola, nin a rapaza trouxe peines. E quedou condenada. E depois diz que foron ali a cavar, debaixo do outeiro, a ver se estaba ali medida, pero non apareceu. E xa digo, esas cousas así, do que había de antes, agora nada que todo é moderno. Sí. Agora todo é moderno, agora é política. Sí. A política é, bueno, é ladruixo tamén, pero sí. Agora o mundo doulle volta co de arriba abaixo. Esta era unha historia de mouras que me contaba a miña nai, que era, chamabanlle a historia da moura do peine de ouro. Peite, que chamaba, a miña nai chamaballe Peite. Entonces esta era unha señora, ela contaba que era daqui da parroquia, eu non sei. Era unha señora que iba po monte coas cabras, entonces estaba pastando as cabras e de repente apareceulle unha moura, entón rubia, guapa, cun meniño no colo. E acercouse a ela e dixolle, mira, se me das leite po meniño, eu douche a cambio un peine de ouro. Entonces a moura dixolle, a pastora dixolle, home, pois sí, claro, deulle leite po meniño e a moura cumpliu, deulle un peine de ouro. E dixolle, pero tes que levalo a desconsurar xunto ao cura. No camiño non podes falar absolutamente con nadie, con ninguén podes falar. E ela colleu e meteu o peine no bolsillo, se deixou cabras, deixou todo, e veuse, co peine aí no bolsillo, e veuse po pobo. Entón, unha veciña parou e dixo, oye, mira, ti viches as miñas vacas, pero ela non falou, non lle contestou, a outra como que se extrañou, pero non lle contestou nada. Outro veciño tamén a parou para preguntarlle outra cousa que era, pero ela nada. Dixo, ela non podo dicir nada, vou hasta a casa do cura. Pero cando pasou por diante da casa dela, estaba o seu fillo. Entón o fillo vino pasar polo camiño, así polo camiño diante da casa dela, e díxolle, mamá. Entón ela, a chamada do fillo, sin pensalo, colleu e contestou. E dixolle, que queres? Entón xa falara. Entón, cando botou naquela hora mismo, botou a man ao bolsillo e xa non estaba o peine de ouro.